Ademais da campaña de control de tráfico que está a desenvolver a Policía Local de Boiro para reducir a sinistralidade, o Concello acometeu unha serie de actuacións encamiñadas a incrementar a seguridade dos condutores e dos peóns. O reforzo da sinalización, alumeado e instalación de redutores de velocidade realizouse principalmente en vías secundarias na contorna de centros escolares. Acabamos de a través do POS, Avenida Compostela, recentemente fai un par de meses, a renovación integral desa avenida, donde se concentran a gran maioría dos centros escolares do noso municipio, que está funcionando moi ben. A verdade é que conseguiuse aumentar moitísimo a seguridade. Nese tramo se fixeron aceras novas, se cambiou toda a iluminación, se puxeron lomos de asno nos principales pasos de peatóns, se meteron redutores, se fixo unha señalización tamén viaria e estamos vendo que está funcionando moi ben. Recentemente estes días fixemos o mesmo aquí na Avenida de Constitución, nas proximidades do IES da Cachada, tamén con lomos de asno. Tamén se acometeron actuacións similares nas inmediacións do Colexio de Escarabote e da Galiña Azul. Están a piques de comezar as obras na contorna do CEIP Santa María do Castro e no Instituto de Espiñeira, con cargo ao posto da Deputación. No que respecta ao centro de Boiro, tamén se acometeron cambios na Rúa Nova e no Corrillo, que pasaron a ser dun único sentido para a posta en valor do antigo Camiño Real, polo que discorre a ruta xacobea a orixe. A Rúa Nova, donde fixemos cambios en pavimentación, en iluminación e tamén no cambio de sentido. Ahora estes viales son dun solo sentido para aumentar a seguridade, porque non había literalmente aceras e o que se fixo é dun solo sentido, marcando zonas de estacionamento e facendo unha senda peatonal. Alongamos esa obra e o trasladamos tamén ao Currillo. Na Rúa Corrillo tamén o que fixemos é dun só sentido, porque ademais dáse unha circunstancia que é o Camiño Real e por donde pasa o Camiño a Orixe. Estes cambios dan continuidade aos xa implantados na Rúa Cruceiro, onde tamén se habilitou unha zona de estacionamento nunha parcela adquirida polo Concello en réxime de alugueiro.